A Executiva hoxe reflexionou sobre a adopción desa proposición de lei na que traballará nos próximos días xa co propio grupo parlamentario, donde adoptaremos cuestións relacionadas cas medidas preventivas da corrupción, donde vamos a separar, vamos a adoptar medidas para separar o plano político do plano funcionarial nas administracións. Creemos que ese é un camiño polo que se debe apostar, separar aspectos como a contratación, o persoal, as concesións públicas e o urbanismo e facer unha separación clara e meridiana entre o que é o exercicio en democracia da política do plano funcionarial da toma de decisións. Apostaremos pola elaboración de códigos éticos de cumplimento para os nosos cargos electos e os altos corpos das administracións, por tanto, como medidas de prevención. Adoptaremos, ademais, aposta clara e contundente pola lei de transparencia. Canta máis información e máis pública sexa, creo que acotamos moito máis o campo da prevención e, finalmente, tamén propoñeremos un acordo político e social sobre a loita contra a corrupción. De tal forma que, na máxima de que poden existir e poden darse errores, pero que nunca debemos aceptar a comisión de delitos, vamos a traballar por esa proposición de lei que ampare os gobernos limpos que queren os cidadáns.